A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra acaba de publicar o primeiro aviso fitosanitario deste 2024, advertindo da aparición das primeiras esporas de mildio. A Estación Fitopatolóxica Areeiro, centro dependente da institución provincial, recomenda iniciar o tratamento antimildio en canto as viñas estean ben brotadas. Aínda que algúns algoritmos externos xa apuntaban a maduración da espora de mildio a finais de xaneiro e un que manexa o proxecto Plasmowine a principios de febreiro, o certo é que a nivel práctico a Estación Fitopatolóxica Areeiro non puido confirmalo ata esta mesma semana. Neste eido, o persoal técnico de Areeiro asegura que as altas temperaturas superiores ás rexistradas habitualmente nesta época, unidas a unha tempada moi chuviosa, son condicións favorables para enfermidades e pragas como o mildio. A Estación Fitopatolóxica Areeiro recomenda, tendo en conta que as previsións meteorolóxicas son similares para os próximos días, iniciar o tratamento en canto broten as viñas e facelo especialmente naqueles predios máis afectados polo patóxeno na campaña anterior. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Mancomunidade do Salnés organizou a segunda das súas xornadas de viticultura sustentable. Cando falamos de sostenibilidade e falamos de viticultura, pois son dous temas moi importantes. Primeiro, porque a viticultura no Salnés, nas Rías Baixas, é un dos atractivos económicos máis importantes que temos, pero tamén hai que falar de sostenibilidade e a parte do cuidado do medio ambiente. Por lo tanto, efectivamente, nos temos que formar cada día máis, e temos que ir un pouco pois, nesa liña de aplicar as boas prácticas, sobre todo para o cuidado do medio ambiente. Non? Dez adegas participaron nesta cita centrada nos cuidados que precisa un elemento fundamental para a produción, o chan. O obxectivo foi trasladar aos produtores a necesidade de mudar certas prácticas para facer este cultivo aínda máis sustentable. Por que no cuidado do chan? Porque hai un desafíos no futuro cercano hacia a viticultura ou hacia calquer sistema agrícola asociados ao cambio climático, asociados ao deterioro dos recursos, no grado no que estes sistemas sexan máis resilientes, teñan máis capacidade de adaptación, pois nese mesmo grado os sistemas van a ser máis exitosos. Entonces, o cambio no modelo de produción ten que partir desde unha maior comprensión e dende un maior cuidado do elemento esencial de produción que é o chan. Para mudar estas prácticas é importante coñecer o elemento co que estamos a traballar, concienciando os produtores da súa importancia. Entón, as xornadas van sobre todo en concienciarnos da importancia do chan para a produción e en entender un pouco que prácticas facemos, que impactos teñen e como podemos ir cambiando para ir revertindo un pouco a situación de quizáis exceso de uso de fitosanitario na viticultura
que tamén, tanto a nivel de saúde pública como a nivel de mercado, vai exixir pouco a pouco unha reducción e unha reconversión. Esta actividade formativa ten unha duración de 45 horas. Tras as 5 primeiras destinadas á formación teórica, as 40 restantes centraránse na práctica. Aquí Rodríguez desplazarase a cada unha das adegas participantes para recoller mostras de terras nos seus viñedos e analizalas despois no laboratorio. Despois traballaremos con cada bodega particular en comprender un pouco millor de xeito particular un solo dun viñedo e facer unha recomendación de millora para xa polo menos en ese viñedo iniciar este cambio. Esta xornada está marcada no proxecto Núcleos Rurais Sustentables do Salnés, espazos abertos á innovación da mancomunidade que busca fomentar a preservación da contorna natural e incrementar a sustentabilidade dos viños da comarca. Eu creo que as empresas, o sector privado e o sector público teñen que ir da man, temos que conseguir obxectivos tamén que nos marca, por suposto, a Unión Europea, pero que nós temos que ser moi cuidadosos precisamente, sobre todo para deixar un futuro mellor. Un exemplo de colaboración entre o público e o privado e do compromiso das adegas coa súa contorna. Tamén nos axuda precisamente a que a comarca do Salnés e as Rías Baixas, Galicia tamén en xeral, que sexamos un sector que coidamos o medio ambiente. Iso é así, xa se levan anos traballando, pero cada día temos que facer máis hincapé para que eses resultados poidan ser máis efectivos. Iso vai en favor da calidade, por suposto, tamén dos nosos viños. Os nosos viños son unha referencia a nivel nacional, a nivel internacional, e por ser unha referencia, cada día temos máis exixencias, e esas exixencias de alguna maneira tamén van na sostenibilidade. Esta acción está financiada con fondos do Ministerio para a Transición Ecolóxica. O BNG vende solicitar modificacións ao Goberno do Estado nos requisitos de acceso ás axudas de reestruturación do viñedo en defensa do sector vitícola galego. A senadora Carme da Silva pediu que se elimine a obrigatoriedade de que os viticultores se teñan que subscribir a un seguro agrario un ano antes de solicitar esta achega. O motivo, explica da Silva, é que os seguros agrarios non se adecuan á realidade de Galicia, polo que a maioría das explotacións quedan fora desta liña de apoio ou non subscribiren. Registramos iniciativas tanto no Senado como no Congreso para solicitar a modificación dos requisitos de acceso ás axudas de reestruturación que obriga aos produtores vitícolas galegos a contratar un seguro agrario. Un seguro que non está adaptado á realidade galega e mesmo que non cobre as perdas por enfermidade da vide ou estragos por causas meteorolóxicas. Non é xusto que se exixe ao sector vitícola galego ter un seguro agrario cando este non está adaptado á realidade galega. Da Silva apunta, por exemplo, que en Galicia existen distintas enfermidades que se consideran endémicas no territorio, pero polas que o Consorcio de Seguros non asegura os viñedos. Pon o caso do mildio, unha das máis frecuentes nas parcelas galegas. Ante esta situación, facémonos eco da reivindicación do sector vitícola galego e dos sindicatos agrarios na Galiza e pedimos a modificación do Real Decreto para eliminar o requisito que obriga ao sector a suscribir un seguro agrario un ano antes de solicitar a axuda por reestruturación e deixen de exixirlles que realicen un gasto innecesario e improductivo. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A denominación de orixe Rías Baixas celebrou un xantar cos medios de comunicación de Santiago, os que trasladou o bo momento que viven os viños galegos, en concreto os de Rías Baixas, como denominación de orixe máis grande de Galicia. Durante o encontro, o presidente e o secretario da denominación de orixe, Isidoro Serantes e Ramón Huidobro, trasladaron aos medios de comunicación a súa aposta pola calidade, na que levan traballando dende a constitución do Consello Regulador e que lle está permitindo incrementar o valor destes
diferentes viños atlánticos, tanto a nivel nacional como internacional. En España, Rías Baixas atópase entre as denominacións de orixe mellor situadas, segundo datos da consultora Nielsen no seu informe de setembro de 2023. Os viños de Rías Baixas mostran o seu bo posicionamento no mercado español nas canles de alimentación e Oreca, sendo a cuarta de O en valor de vendas de viño con denominación de orixe. Posición que mellora ascendendo ao segundo lugar en ambas canles cando falamos de valor en viño branco con denominación. Dentro desta estrategia de apostar polo valor e calidade dos viños de Rías Baixas levada a cabo polo seu Consello Regulador, as exportacións en 2023 mostraron un ascenso en valor dun 2,54%, alcanzando 60.594.000 euros, resultando un prezo medio de 7,78 euros o litro. Estados Unidos segue ocupando a primeira posición en valor, seguido de Reino Unido, Porto Rico, Irlanda, México, Suecia, Países Baixos, República Dominicana, Alemanha e Canadá. Os 10 primeiros destinos representan case 80% do valor das vendas internacionais. O continente americano é o que máis viño desta denominación de orixe galega importa. Os alumnos do ciclo medio e superior de Servizos de Restauración do Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza participaron nunha cata comentada sobre os augardentes e licores tradicionais de Galicia. Esta actividade formativa organizada polo Consello Regulador xa conta cunha importante traxectoria neste centro. Organízase todos os anos para que o alumnado do sector da restauración poida coñecer de primeira man un dos produtos tradicionais de Galicia máis relevantes na restauración. A idea é por unha banda chegarlles e poñer en valor os produtos de orixe galega e con selo de calidade. A actividade foi impartida por Sonia Otero, vicepresidenta do Consello Regulador e enóloga, quen guiou os asistentes dunha forma dinámica e didáctica a través da degustación de diferentes mostras de destilados. Cataron 3 augardentes de bagazo de Galicia, un de Albariño, un de Godello e outro híbrido do Ulla, un bagazo de Galicia embellecido e un augardente de ervas, así como un licor café e un licor de ervas. O alumnado deste Centro de Formación Pontevedrés é coñecedor deste tipo de produtos, así que gozou moito da cata en xeral, pero como non podía ser de outra maneira, entre todos estes destilados, os favoritos foron os licores de café e de ervas de Galicia. O interese dos estudantes por esta charla quedou patente na quenda de preguntas sobre o Consello Regulador e os seus produtos amparados, pero debido á súa especialización no sector de servizos de restauración, estes interesáronse especialmente por coñecer como estes produtos deben ser servidos e consumidos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.